O Salón de Plenos do Concello quedouse pequeno esta mañá para albergar o acto de homenaxe a 15 traballadores municipais que cumprían este ano 25 anos ao servizo municipal. Foi un acto sinxelo pero emotivo, que estivo presidido polo alcalde Manuel Ruiz, e no que os homenaxeados estiveron tamén arroupados por numerosos compañeiros de traballo, así como tamén por representantes dos diferentes grupos con representación municipal, que tampouco quixeron perderse esta celebración. Na súa intervención, o rexedor agradeceulle a todos o traballo e o esforzo realizado ao longo destes anos. Esas obrigas laborais, pois a veces hai esas friccións ou diferencias ou formas de entender o traballo por cada unha das partes. Pero iso, a verdade é que a min, polo menos, non me pode facer a figura dese árbol que tapa o bosque. Eu sempre falei pois con satisfacción, con orgullo, de todos os que compoñen a plantilla de funcionarios ou de persoal laboral deste Concello. Eu creo que tanto nos erros individuales, que seguramente tamén o alcalde ten moitos, como os que podan ter individualmente calqueira dos traballadores, pois non se debe esconder que detrás deso hai moitísimos máis acertos, que detrás deso hai a satisfacción de o traballo que vindes facendo. Eu por eso pois vos quero felicitar. Unha vez entregadas as insignias, os traballadores homenaxeados non dubidaron en facerse a típica foto de familia co alcalde, primeiro nas escaleiras interiores do Concello e posteriormente na propia praza da Casa Consistorial. Unha imaxe que para eles quedará xa para o recordo.